flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A bela dormente. ¡Ei! ¡Cuidado! A esos que lles pasa? Por que teñen todos tanta presa hoxe á mañá? É polo da colleita grande. Temos que estar preparadas para mañá. A colleita grande? O mellor Willy sabe algo sobre iso. Vamos, vamos, demasiado lento. Mañá temos que ser moito máis rápidos. Vamos, vamos. Veña, veña, vamos, movedevos xa. Non podes estar aquí. Shh! Maia! Willy, que é o que pasa? Non o sei, pero agóchate ou métennos na sesión de preparación. 9, 10, 11... Señorita Cassandra, por que teñen todos tanta presa? Que é a colleita grande? A colleita de flores de enredadeira. Só se abren un día ao ano e temos moi pouco tempo para coller o seu delicioso pole. Temos que traballar moito todos. Pois vole, Willy, temos que ir. O día da colleita é mañá e só as abellas con máis experiencia son competentes dabondo para collelo todo nun día. Non é como se nunca collésemos pole. Que pensa que somos? Larvas. Podémolo facer noutra ocasión. Vou aproveitar e botar unha soneca. Oh, non, agora non. Sígueme. Veña, collete por aí. Sí, ti vai para. Vale, vale. Oh, xa colleron todas as flores. Sempre podemos dar volta. Xa teño apetito. Mira. Aquí non hai ninguén. Non sei eu, non che parece un pouco extraño? Vamos, imos coller tanto pole que mañá a señorita Cassandra darános unha oportunidade. Willy, é iso que fai un colleiteiro profesional de pole. Ei, Willy, ven ver todo o pole que collín. Willy! Veña, esperta, la cazán. Ai. 60, 61, 62, 63... Señorita Cassandra, mire canto collemos. Que podemos participar mañá na colleita grande? Ben, como xa está recollido, pódelo deixar aquí para a cea doxe. E vide ao abrir o día. E procuramos algo que facer. Genial! Ten que estar moi canso para pasar sen cear. As campaíñas é o día da colleita. Parece que xa foi todo o mundo. É ben extraño. Willy, esperta! Willy! Ai, Maia. Ata mañá. Mi madriña, que fame teño. Mira, aínda están todos dormindo. Témolos que espertar para a colleita.
Ronca como un abellón vello. Oh, non ten graza. Témolos que espertar. Yuhu! Erguédevos! Está pasando algo moi raro. Flip! Flip! Pule! Axiña, esperta! É imposible espertalos. Miramos en todos os sitios. Esta couga de falade dun en un. Todas as abellas da colmea están dormidas e é imposible espertalas. Parece pole de... Que flores visitastes últimamente? Valeriana, sabío. O pole desta flor deixa dormido a calquera. Por iso non espertan as abellas. Pero, por que comerían iso? A culpa é nosa. Non nos sabíamos, puxámolo pale no pote comunal e comeron todos del. Non hai por que preocuparse. As abellas van dormir ben todo o día e despertarán mañá frescas como rosas. Mañá. Demasiado tarde, temos que coller o pale das campaíñas xa. Veña, non temos moito tempo. Pensas que somos abellas ou que? Non quero emporcalas as. Necesito axuda. Por favor, é moi importante. Está ben, pero só porque é para ti, Maia. Desapegade los grans un a un. Facedes unha boliña e metedela con cuidado no cesto. E xa está. Despois de recollermos todos os grans de pole, buscamos no fondo de todo o néctar máis fresco e xa está. Entendéstelo? Sí, claro. É máis fácil que levar unha das miñas bolas a rolo. Que divertido. Imos acabar de contadiño. Un para ti, outro para ti, outro para ti. Que estades facendo? Ordenei todos os grans de pole segundo o tamaño. Non é bonito? Ei, Willy! Xa acabamos. Non. Ai, non imos dar feito. Ai, está todo mal. Ai. Oh, Maia. É o que pasa ao traballar con principiantes. Pois ti só roncaches. É verdade. Non fixeches moito para ser unha abella. E falando diso, onde está o que colliches? Aquí está. Vai, fallaches. E lanzas peor que unha limacha. Atrévete a repetir iso, larva. Ai. Ui. Ai, verme. Apunta mellor. Vas ver quen é o verme. A couga de todos. Vas ver se che dou. Así non parade, por favor. Temos que seguir coa colleita. Moi ben, tócache a ti intentar calmalos. ¡Cuidado! ¡Están caendo vagas na fraga! ¡Alto! ¡Genial! Ei, rapaces, mirade! Vennos axudar, Paul. Podémolo dar feito se traballamos todos xuntos. ¡Viva! Rematamos la colleita. Últimos grans de pole, rapaces. A derradeira flor, Maleira.
Misión cumprida. Volvemos ao cuartel xeral. Adiante xa. Grazas a todos. Fostes incribles. E tamén a vos, amigos. Despertade todos, é o día da colleita. Vamos, axiña. Willy, Maia. Que fan eles aquí? Descansan despois da colleita grande. É néctar de flores de enredadeira. Pero que día é? Espertou a nosa experta colleiteira de pole. Se non entendín mal, deixaches dormida a toda a colmea. Pero corrixiche, fai falta coraxe e organización para coller o pole dun campo de campaíñas enteiro. Penso que o voso traballo merece unha recompensa. Néctar, néctar. Sí, podedes comer todo o mel e néctar que queirades. E vos dous, Willy e Maia, demostrastes ser moi capaces, así que podedes axudar as abellas obreiras toda a semana. ¡Oh, genial! Un segundo. Daquela, ímonos ter que erguer pola fresca.